Hola, boas tardes. A miña participación a fago casi sempre, cando falo en público, desde o movimento social. A pesar de que son militante do Bloque, a miña actitud vital, traballo vital, normalmente é a través do movimento feminista. E cando me parei a reflexionar na intervención, máis que falar do Bloque, falaba das debilidades que ten o movimento feminista e outros grupos sociais, outros movimentos sociais neste momento. O que pasa que eu creo que, vista a intervención anterior ou as intervencións anteriores, o conto é aplicable prácticamente a calquer movimento social e nese está tamén o movimento nacionalista, non? Neste momento hai, eu creo que unha situación, polo menos eu a nivel vital, moi pesimista de a posibilidade de cambio, de regeneración e de éxito, non tanto a nivel electoral. Eu son das vellas que iniciamos o camiño pensando nun cambio social máis fondo que un simple cambio de poder nun momento determinado. Por lo tanto, este momento de legitimación do status do sistema resulta frustrante. Eu penso que desde eses movimentos que pretendíamos cambios importantes na vida e no modelo social. Hai, neste momento de crisis económica, ademais, resulta evidente que os movimentos sociais non foron quen de poñer en cuestión ese sistema que teóricamente non nos gusta, pero aos que nos adaptamos perfectamente e que aceptamos, aínda que sexa de forma pasiva. É dicir, é certo que o sistema capitalista foi capaz de imporse non só a través da forza, sino coa aceptación da maioría. Entón é un momento, eu creo que difícil para facer a proposta de cambios. Por outro lado, as persoas que formamos parte deses anos de traballo militante en organizacións sociais, pero combinadas con traballo en partidos políticos, aparece unha situación de dicotomía tamén, na medida en que o partido que nun momento determinado o que estábamos adscritas, afiliadas ou no que militábamos proponía cambios, pero hai unha dinámica de entrada nas institucións que leva emparellada un teito de reformas, de formas de actuar e unha aceptación por parte do grupo desa política institucional, dese sistema, con todas as variables de posible corrupción, límites dos cambios, personalismos, etc. Esa dinámica institucional de aceptación frente ao que podría ser un obxectivo fundamental dos movimentos sociais, que é a redefinición da realidade e búsqueda de modelos alternativos, pois evidentemente choca e pode producir, ou provoca, en algúns momentos, unha situación de falta de ubicación ou de situación, non? Os partidos ou as discusións sempre viñan o papel dos partidos nos movimentos sociais, si deberían ser os movimentos correas de transmisión, en que medida ese papel de dirección, etc. Por un lado, está claro que os movimentos sociais teñen unha dinámica propia. Se non hai unha representación política que poida levar a cabo eses cambios, pois hai frustración, pero ao mesmo tempo os partidos políticos moitas veces pretenden dos movimentos sociais ou das organizacións sociais que simplemente transmitan positivamente as súas actuacións. E sempre nos movemos entre críticas de partidos amigos ou os que pertencemos
que pode beneficiar a dereita, etcétera, etcétera. Pero esa, digamos, loita ou esa dinámica de discusión eu penso que é beneficiosa sempre e cando os movimentos sociais ou as organizacións sociais foran o bastante vivas ou bastante activas como para facer propostas e discusións cos partidos, non? Por outro lado, a institucionalización prácticamente total neste caso do bloque, pero en outros momentos foi o PSOE para o movimento feminista a nivel estatal, deixa os posibles cambios en máis institucionais e, polo tanto, sempre van a ser moi reducidos ou van a estar moi mediatizados polos marcos que aparecen dentro do sistema, non? É certo que sempre hai unha dinámica de oposición entre os distintos grupos, que cada grupo elabora accións e desenvolve estrategias para mellorar a súa posición e, polo tanto, mentras que os grupos dominantes intentan manterse, os teóricamente subordinados, pois, sempre van a estar intentando loitar ou impugnar ou renegociar a situación na que están, independentemente das súas propias relacións, non? De todas formas, neste momento, aparte destas discusións ou eses problemas surdidos pola dinámica institucional, existen problemas internos bastante gordos que tamén se poden intercambiar cos partidos políticos. Un deles é a indefinición nos obxectivos e estrategias. Na medida en que o sistema se consolida, hai pouca capacidade para facer propostas alternativas. E tamén hai pouca incidencia ou pouca capacidade para subvertir os modelos e os valores dominantes. E falo desde dun movimento que si foi quen de modificar bastante eses valores, de facer propostas en positivos e de ter un cambio de actitude moi alto dentro das propias mulleres. O que nos anos 70 era un grupo de locas, pois hoxe en día está aceptado como normal dentro das propostas de cambio. Ainda así, a capacidade de subvertir certos valores é moi complicada dada a incapacidade de poder deslegitimar o sistema, non? Nós mesmas e nós mesmos estamos, eu creo que a nivel mayoritario, nunha posición de aceptación, de resignación. Hai unha desigualdade brutal na xeneración ou na circulación de información tanto do propio grupo como sobre outros. É certo que os medios de comunicación sempre estuveron en más de privadas e de grupos de poder, pero é certo que non estaba tan concentrado ese poder, e a pesar de que existen redes alternativas a través de internet, etc., é certo que a capacidade de incidencia é moito máis heteroxénea, non son e os que crean opinión e difunden, digamos, a información que lles interesa, pois son grupos poderosos. Por outro lado, existe un momento de desconfianza tanto dos partidos como do traballo militante. É dicir, hubo unha época, eu creo que, por exemplo, aquí, despois do franquismo, no que militar era importantísimo porque se creía que era fundamental para romper ou para poder cambiar a situación. Eu creo que neste momento a vida privada ten moito máis valor sobre esa proposta de
cambio. É dicir, é unha proposta que se alonga no tempo e cada quen ten que combinar traballo asalariado, traballo doméstico, máis ocio. E o traballo nas organizacións sociais e nas organizacións políticas, como decía antes o compañeiro, normalmente é pouco gratificante. Ben. E é pouco gratificante por múltiples factores. Eu non creo que só sea que nos dan a cambio de. É dicir, a maioría das organizacións, xa non digamos os partidos, son estructuras moi xerarquizadas, con demasiado tempo para a burocracia e a organización interna, moitas veces se perden os seus propios debates sin que fora de aí interesa a nadie o que se está debatindo, pouco tempo para debates realmente de interés ou de propostas de cambio e tamén pouco espacio para abrirse, para integrar novas perspectivas. Eu volvo a decir que falo desde un grupo de mulleres que, a pesar de todo, ten estas características. Se nos vamos aos partidos, organizacións sindicales, xa é moito máis brutal. Sobre todo, tendo en conta que a estes factores se agrega outro, que normalmente é a misoxinia e a incapacidade da maioría dos homes de estar calados durante algún tempo e de creerse os mellores do mundo. De todo este panorama pesimista, eu creo que teño que rescatar ou valorar cales van a ser as novas formas de organización. Eu dou por perdida as antiguas formas de organización a través de partidos e a través dos grupos de organizacións sociais que existen hoxe en día. Estamos moi maiores, a maioría da xente nova non lle resulta nada atractivo e eu creo que hai que buscar novas fórmulas de traballo, de intercambio de opinións e de movilización de recursos para o cambio. Non sei a resposta, volvo a decir, porque estou maior e me resulta moi difícil entender como se pode achegar acordos, como se pode avanzar e poñerse en común opinións e accións máis alá de respostas espontáneas, como a que decía él, en momentos puntuais. Eu creo que un movimento para facer cambio social, para poder facer propostas, necesita de tempo, de reunións e de certa estabilidade. E neste momento, eu a través das novas canles de comunicación non vexo que sexa posible, pero espero que a nova xeneración non vai aceptar pasivamente unha situación de subordinación, de crisis e de malestar sin ter propostas. Haberá que estar atentas para ver como se pode actuar sobre a realidade e cooperar para crear ese espacio de creación e cambio social.